Buenas noches. Bueno, creo que nuestra puesta en escena fue francamente buena, tanto desde el punto de vista defensivo como ofensivo. Yo creo que la gran defensa que hicimos en el primer cuarto nos permitió correr, encontrar situaciones de ventaja. Quizás en el segundo cuarto bajamos en ese aspecto, hay varias acciones un poco tontas, una pérdida de saque de fondo que nos cuesta un 2-1, tres triples que nacen de rebote de ataque y bueno, un poco esa ventaja que habíamos logrado en el primer cuarto se dilapida, aunque llegamos 6 arriba, ¿no? Y yo creo que la segunda parte, pues los dos equipos han empleado muy duro en el aspecto defensivo y han jugado un juego pues más largo, ¿no? De ritmo largo, de muchos pases, de posesiones que llegan al final. Yo creo que ese buen trabajo en defensa de ambos equipos obligaba a un pase más, que las posesiones se fueran alargando, y de ahí yo creo que la escasa anotación. Creo que hemos sido inteligentes en el último tramo del partido, hemos sabido encontrar nuestras ventajas, las hemos anotado, hemos hecho un último esfuerzo defensivo y creo que eso ha sido lo que nos ha hecho merecer la victoria. Bueno, unhas veces tes as avantaxas nun sitio, outras no outro, non? Pois, hoxe, o certo é que os tres pivots que teñen o xogo de espaldas, pois estiveron moi ben, non? Tanto Artén como Rado, como Nacho, non? Lóxicamente, nos intentamos ser un equipo polivalente, non? E en función dos partidos e do momento do partido, ir buscando esas avantaxas. Hoxe estiveron moi acertados e, como ben dís, ou imaxiño que por aí vai a pregunta, foi moi importante de cara a vitória final. Preocúpache o contrario, que desde fora solo se ganan tres triples? Bueno, non, porque non só se gañan os partidos tirando de tres, hai días onde tes as ventas nun lado e outro día noutro, non? A verdad que só intentamos 12 triples, que son normalmente moi poucos para o que temos, pero tamén ven porque tiñamos esas avantaxas interiores que fomos quen de anotalas, tamén en momentos determinados con Vencius, non? xogando aí de espaldas, entón, bueno, pois a súa defensa tamén era unha defensa moi pegañenta, que estaba moi preto dos nosos tiradores, eso abriu o campo e facilitou tamén que os xogadores interiores tiveran moitas opcións dun contra un, non? Non, esto daquelo de ti propós e a defensa do equipo contrario dispón tamén, non? Cando che defenden tan agresivo fora, pois, lóxicamente, áberse máis o xogo por dentro. E agora, empezar con dous partidos na casa e dúas victorias, sobre todo tendo en conta a entidade dos rivais que tedes fora nas dúas primeiras salidas, iso para o equipo vai ser un reforzo? Gañar sempre é un reforzo para nós, porque somos moi conscientes do difícil que é gañar un partido na Liga Endesa. É moi, moi, moi complexo, non? Este equipo estivo fai dous días moi preto de ganarlle o Barcelona, non? É moi difícil, iso que fai que esta liga seña tan boa. Nos vamos partido a partido como sempre e agora temos que ir á pista ao Barcelona e imos ca mesma ilusión ca que xogamos este partido.